Hoxe tivemos a axuda de Carlos que foi moi boa. A partir de aí remamos cos rapaces, defendemos moi ben, tiñamos claro que tiñamos que tapar moi ben as bandas para que non nos meteran centros, tapámonos en todo momento. Na primeira parte creo que non nos tiraron casi nada, despois na segunda parte xa foi un pouquiño máis dura, pero soubemos sufrir como contra o Coles hasta o final, 2-0, perdón. Muy bien, chavales. Sí, señor. Vale, chavales. Toma. Venga, Pitu, no me jodas. Se somos capaces de ganarlle o primeiro, por xa temos que pôr unha miriña un pouco máis arriba, darnos esa presión e intentar resolver os partidos da mellor maneira posible. Ojalá cheguemos a final de temporada e os resultados merezcan a pena o esforzo dos adestramentos, do esforzo dos rapaces, o compromiso que teñen, que o valoro un montón e que estou supercontento con eles.